como chegamos a el, eu creo que o propuxen eu, debeu ser despois de sacar o El último eslabón, en 2019, e debíamos estar con temas novos e estámolos gravando nós no Lo estudio propuse. de Jesús, do noso baixista. E queríamos buscar alguén que mezclara e masterizara os temas. Naquel momento sí que non se fixo o caso, e houbo 3 temas que saíron nun EP, que é o EP MMXX 2020, digamos. Eso, mezclou os temas e quedamos moi contentos e tiñamos ganas de ir ali. E fomos ali a gravar Erguerse e creo que nós vimos que aquelo podía ser unha colaboración que se tiña que estender e el creo que quedou moi cómodo connosco. Entón, para nós tamén é un privilexio, non? Que siga contando connosco, que sempre que o chamemos que intente facernos un oco para irnos ali, cousa que sabemos que é difícil, que porque, aparte, está grabando con peña moi top moitas veces, ten grabado aí, non sei, teñenlle producido ahora temas desde a Raiden, como a Guadi Galego, aparte dos discos as Tanxugueiras, e non sei, eso tamén leva a pensar que nós algo ben temos que facer, que algo ben debemos lle caer, e que, pois, algo bo nos terá que vir tamén desta colaboración. Tanto nós a él como él a nós. Sí, Porque home, nós, por supuesto. nós desde o primer día que entramos pola porta da casa de Iago, foi como topar con un colega que levas anos conocendo. No meu caso, eu non o vira diante na miña vida, nin en outros proxectos que tuvera, nin nada. Si que fomos capaces de entablar aí un bo rollo, unha amizade que se ve claramente en todos os temas que el forma parte, é un componente máis de Leiva. En este disco, a parte da grabación e da produción, tamén se involucrou en tema de algúns coros, algún instrumento por aí solto. A verdad que para nós topar a Iago foi unha das mellores experiencias dos anos que levamos con Teleiva.